Las festas do mar, non hai tempo para descansar. Benvidos a Ares. Esta é unha festa que xa levamos facendo uns 10 anos. Consiste nun percorrido onde hai moitos nenos, globos de auga, nos intentan dar paus, imitando un pouco os Sanfermines con o noso estilo. Estamos aquí xunto ao compañeiro Chinito de Ares, un toro bravo, dedícase a facer pasalo ben aos cativos. Eu penso que é a mellor de toda a volta, porque nós o que intentamos é que o pueblo disfrute. Ou se hai que correr, o intentaremos. Hai que facer un par de pausas que estamos moi mal físicamente, pero bueno. Me pesa la cabeza, el cuerpo no da más, pero el viernes la sonrisa no me la pueden sacar. Aquí un toro moi dentro, moi bravo, moi bravo. 1,60 m, pero todo bravura. Ai, dame a torilla. Ay, torito guapo. Estamos esperando a que baixen os toros. Por que imos correr de corazón? Para celebrar a festa do mar. Temos o pañuelo dos toros. Tengo aquí unha vara feita con periódicos. Este é o meu primeiro ano correndo como toro, é moi divertido, é tamén moi refrescante porque lanzanos agua, a xente, corre de restúa, é unha sensación moi intensa. Eu já te peguei e te fiz enlouquecer, para, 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 bere, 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 bere. Moi ben, pasámoslo en grande. Moi divertido, verdad? No primeiro que corre un día. Mira, eu pola espalda. Mira. Pero escapei, escapei. Logrei escapar. Que ha pasado ben. Esto é super genial. Aquí hai que correr. Hai que ir aí dentro do toro para correr coa camiseta e con todo. Pero unha pasada, moi lindo. Mira para aquí que pintas. Os contentos. Resultou vitorioso algúns, máis mollados que outros, o noso amigo quedou xa sen os seus cornos, pero nós pasámoslo en grande, verdad que sí? Temos mini hamburguesas para os nenos e despois churrasco para os que máis necesitan comer. Aquí a xente non pode pasar fame. Estas son as mellores festas do mundo. Moita troula, moita. Xa chegou o toro, pero aquí a cociña. Isto é unha maravilla. Todo moi rico, abundante, por suposto. Mira que rica. Isto é todo carne, todo carne. Yo quiero carne para empezar, yo quiero carne. Nadie na casa, pero que nadie, ademais, eh? E timbras donde queiras que non vai a ver nadie. O futuro da festa. Levamos moi moi dentro e isto é moi especial para nosotros. Nos encanta pasalo ben cos nenos e eles o pasan señal con nosotros. Moi genial! A mí non me mollaron, no. Anda. Porque escapei, carajo. A verdade é que molou. Genial, collimos os caramelos e comimos chuches sin parar. É o mellor día de todo o ano! Que bárbaro, que maravilla. Que veñan mañá outra vez os touros outra vez. E po ano que volvan. Viñemos cansados. ¡A por las hamburguesas! Bastante ben. Riquísima. Gostache a hamburguesa? Sí. É a mellor festa de todas. Porque me gustan os toros, porque me gustan as hamburguesas. E aquí teño moitos amigos. De unha maneira perdemos as costumes estas. Churrasco buenísimo. Os gallegos non máis que sabemos comer, eh? En todos os sitios onde hai comida. Alabamos. O viño é que non falte, que senón nos falta a alegría do corpo. A la festa de Ares hay que vir elegante. De Zaragoza, de Barcelona y de Berlín. Una fiesta internacional. Un fiestón esto de los toros. Presumida hasta muerte, vamos. La nena también, toda conjuntada. Con el churrasco que da gusto. Como buena galera. No dice nada en el plato. ¡Quiero más festa! Ven conmigo a la fiesta, la noche será. Maravilla esto.
disfrutamos grandes y pequeños, todos. Una fiesta rachada. Bailar a Boogie Boogie. Disfrutando y cantando, bailando. Hasta nada más.